Bo día a todos. Imos comezar a sesión extraordinaria do Pleno do mércores 15 de xullo ás 10:30 da mañá, con 4 puntos na orde do día. O primeiro deles sería a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito do orzamento do Concello de Cabanas número 17/2026 na modalidade de crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería. Informa a secretaria. A Comisión Informativa de Facenda, en sesión extraordinaria celebrado o 10 de xullo de 2026, no punto de orde do día relativo á aprobación inicial do expediente de modificación de créditos do orzamento do Concello de Cabanas número 17/2026 na modalidade de crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesourería por 3 votos a favor dos concelleiros do PP e 4 abstencións dos concelleiros do PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, adoptou o ditame que a continuación se transcribe. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 17/2026 do orzamento en vigor na modalidade de crédito extraordinario para a aplicación do superávit orzamentario con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que consta de providencia da alcaldía, memoria da alcaldía, memoria económica sobre a consideración das actuacións como inversións financeiramente sostibles e informe de intervención, visto que da liquidación do exercicio 2025 resulta un remanente de tesourería para gastos xerais positivo por importe de 1.153.074,97 euros, visto que as contías consignadas no orzamento do 2026 prorrogado do 2023 resultan insuficientes para atender as achegas municipais para as seguintes actuacións: achega a actuación mellora de camiños rurais relousada ao alto, incluída no Plan Camiña Rural 2026, achega a restauración e adecuación da área recreativa Miradoiro de Valvís, subvención Parques Naturais de Galicia, achega equipamento Cabanas, mellora ambiental, Fondo de Compensación Ambiental, achega mellora de infraestructuras viarias e saneamento de pluviais, orde de Parques Empresariais 2026. Visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable e que procede a súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004, o 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e no artigo 22.2e da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propoñe o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 17/2026 na modalidade de crédito extraordinario por un importe global de 35.776,80 euros que se financia con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que se acredita no expediente conforme o detalle de partidas que se leu antes. Declarar as ditas inversións como inversións financeiramente sostibles, de acordo co disposto na disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012, o 27 de abril, de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira, na disposición adicional 16ª do Real Decreto Legislativo 2/2004, que aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004, o 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOPE no tabuleiro de dictos deste Concello. Cuarto, expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presentasen reclamacións. Moitas grazas. Hoxe traemos aquí este punto que permitirá dotar da cuantía económica as subvencións nas que o Goberno municipal estivo traballando nas últimas semanas. Como ben acabase de enumerar, temos 4 subvencións, na cal se incluye a mellora de camiños rurais relousada ao alto, a adecuación do parque Miradoiro en Valvís, pois o parque que está situado fronte á escola de Irís. Tamén temos unha subvención para equipamento de mellora ambiental. Neste caso está incorporada un carrito cunha hidrolavadora para mellorar a limpeza viaria e tamén un cortacéspede de altas capacidades para a corta e desbroce de lugares como o Parque do Areal e similares con moita extensión de céspede. E, por último, pois a mellora tamén da subvención da parques empresariais en Vilar do Colo, que incorpora a mellora da conexión de Vilar do Colo coa Estrada Nacional 651, pois preto da nave municipal, o ramal que temos ali. En total, estas 4 actuacións suman uns 170.000 euros en total, dos cales hoxe poñerá o Concello pois arredor de 35.000 euros. Por tanto, estes 35.000 euros póñense, dado que as subvencións non son nunca o 100%,
É moi raro porque normalmente todas as subvencións financian unha parte da actuación, pero nunca a totalidade. É un importe bastante elevado, xa que, como digo, as 4 actuacións rondan os 170.000 euros e permitirá ao Concello dotar e ter estas melloras con apenas dispoñer duns 35.000 euros. Polo tanto, dende o Goberno, pois, consideramos favorable e tentamos pois, que así sea para mellorar o noso Concello. Quen da intervención, señora Rodríguez. Moitas grazas e bo día a todas e a todos. Levamos 3 anos sin orzamentos, cos orzamentos prorrogados. Vostedes presentan aquí unha modificación do remanente de tesorería no cal hai máis dun millón de euros, pero ter estes cartos no que son conxelados mentras o municipio funciona cun orzamento desfasado desde hai 3 anos non é unha boa xestión, é unha parálise absoluta. Teñen cartos, pero non teñen un proxecto de futuro. E se os teñen, tamén hai que decirlo, os teñen ou porque non os gastan ou porque non poden. E como non fan os deberes, non negocian os orzamentos, non os presentan e xogan a ruleta rusa cos cartos dos veciños e gobernan a base de parches. Aínda así entendemos que as subvencións son necesarias, son para obras, son interesantes, baixo o punto de vista de quen o poida ter, bueno, entendemos que, por exemplo, tamén hai uns plazos, como no caso da subvención do mirador de Balbís, ou mismamente o dos camiños rurais de Agader, que rematan en outubro. Entendemos que o Goberno garantiza que non se van a perder por non cumprir o prazo previsto, polo tempo que falta para leválas a cabo. Bueno, de momento nada máis. Señor Varela. Moitas grazas, bo día a todas e todos. O primeiro, desculpar a miña compañeira Paula, porque por razóns persoais non pode estar hoxe neste pleno. Ben, desde o BNG, pois, nós sempre o dicimos, nós estamos a favor de aproveitar todas as oportunidades de financiamento que xurden para o Concello, porque consideramos que é positivo, así o aplicamos cando tivemos pois o privilexio de gobernar e tamén o facemos cando estamos na oposición. Agora ben, o que non compartimos, desde logo, é a forma de gobernar que hai detrás de como traballa este goberno, non? O que hoxe nos traen aquí pois, non deixa de ser outra nova mostra máis non desa absoluta falta de planificación económica que ven caracterizando todo o mandato, que vimos denunciando tamén todo este mandato. E vemos que unha vez máis temos que acudir ao remanente para financiar gastos que podrían ser previsibles. Non? Outro día na comisión vostede dicía que bueno, non sabía exactamente que subvencións en que porcentaxes podían ser, pero é evidente que o Concello pode ter unhas partidas un pouco abertas, non, contempladas nos orzamentos para precisamente facer fronte a este tipo de, bueno, de momentos, non, nos que hai que poñer unha parte pois, para unha subvención. Se o Concello tivese uns orzamentos aprobados, como sería normal a estas alturas do ano, xa non falo de legislatura, non, porque o que fora unha promesa de campaña, pois quedou niso, non? Quedou nun bluff, como todo o que fai este goberno. Non temos orzamentos desde hai varios anos, non? Pois esas achegas, se tiveramos esos orzamentos, xa estarían contempladas aí, non? Porque as subvencións, pois estas subvencións tampouco son algo extraordinario, non? Extraordinarias son convocatorias, pois como a do Piñeral da Madalena, do coworking, non? Que foron, pois, derivadas dunha situación, bueno, especial, non? Dos fondos de transición xusta, e que a mellor non eran previsibles, porque viñeron polos fondos Next Generation, non? Pero estas sí que son bastante previsibles, non? Bueno, para nós, como digo, levamos toda a legislatura sin unha planificación económica. O remanente converteuse na solución para todo, en lugar de ser un instrumento, como tamén levamos dicindo, un instrumento excepcional que debería ser para atender necesidades sobrevidas ou actuacións extraordinarias nun concello. Non? Ao final, aquí acabase utilizando como se fora un orzamento paralelo, un caixón desastre no que podemos meter todo, ata incluso pagar os salarios das traballadoras deste concello. Non? Nos no BNG defendemos outra forma de xestionar, con orzamentos, con previsión, con planificación e, por suposto, con capacidade de decidir colectivamente cales son as prioridades do noso Concello. Señor Pesardillo.
Sí, bo día a todos e a todas. Quedamos con unha frase do alcalde que cada vez que fala é complicado seguilo porque ten que volver outra vez á documentación para saber do que está falando. Acabo de decir que que veñen traballando nestas subvencións nas últimas semanas. Bueno, se tanto traballan, eu o que non entendo é como os presupostos que están nos expedientes son de febreiro. Presupostos que, por certo, nalgún caso xa perderon vixencia. Iso é o expediente que hai aquí. Entonces, do 5 de febreiro de 2026 temos unha das facturas, un gran traballo, efectivamente, das últimas semanas, por non decir meses, do 19 de 2 fecha de oferta, bueno, fecha de validez 19 del 3 de 2026. Un presuposto do 19 de 2 de 2025, que é a data de oferta que é o que tivemos acceso. Senón, pois, non nos engane unha vez máis. Porque a min, non o sei, a min poñeríame colorado isto, pero a vostede, polo visto, no. 19 de 2 de 2025 que pon fecha de oferta. Equipo de limpieza alta presión, 9.000 euros. Resulta que a fecha de validez é do 19 de 3 de 2026. Acábame de negar coa cabeza. Eu non sei se vostede está na realidade ou está noutro concello ou está con outros documentos que non lle entrega evidentemente este pleno. É outra posibilidade tamén. E que máis eu pono a factura. Eu, cando escoito a vostede, non sei para quen está falando. Ou a quen quere enganar, que é máis posible. É dicir, as persoas que vemos os documentos, evidentemente, é moi complicado que nos engane. Pero, home, polo menos teña o respeto de ter en consideración esta corporación. É así, É dicir, equipo limpieza alta presión, número, características, 9.000 euros de sin IVA. Isto é sin IVA, claro. Despois co IVA, con todo iso, pois o resultante ven sendo outro, non? Que son 14.749,90 euros. Certo? É a factura a que tivemos acceso no expediente. Vostede de que expediente nos está falando? Porque a mellor aquí estamos aprobando outra cousa. A vostede parecelle serio vernos aquí con unha factura caducada? Xa que tanto traballou nestas últimas semanas. Parecelle serio? Non sei, a nós, evidentemente, non. Xa dixemos na comisión. Venos traendo aquí pois un mantemento do camiño de Relousado ao Alto. Un cacho máis. Un cacho máis que podería ser outra cousa se houvese orzamento, que se podería facer completo. A min isto de facer traballos a cachos, que non o vexo. Sempre hai que ir a salto de mata. Entonces, camiños feitos á metade. Chegamos a un punto e volvemos outra vez cos mesmos baches que había antes. É o resumo do seu goberno. Un traballo a cachos. Corta céspede, camiño da que é a hidrolavadora, toda esta maquinaria. Nos vemos o persoal que vemos, e ainda agora que hai unha cuadrilla municipal, canto do persoal que está nesa cuadrilla municipal ten a acreditación de que pode conducir estes vehículos? Ou a canto persoal se lle exixiu esa cuestión? Nos procesos de selección que recentemente realizou este concello, en ningún caso. Entón, se non teñen condutores, como van facer? Asalto de mata tamén, non? É dicir, noutra situación tamén delicada. Para o concello, para o traballador, traballadora, para o que lle cadre, non? É dicir, tamén para a máquina, para o seguro da máquina, para todo iso. Ímonos poñer nesa situación, non? A min pareceme estupendo todo isto, pero dígame, persoal, orzamento, e dígame algo máis que facer as cousas a cachos. Moitas grazas, señor Pérez Sardiña. Comenzando por vostede, que quere que lle diga? Eu penso que máis ben é vostede o que vai a salto de mata facendo a súa labor de oposición. Ve vostede agora mesmo no concello algunha maquinaria que este parada porque non teñamos persoal para manexala?
podemos manexar a retroexcavadora, podemos manexar o tractor, a pala, a desbrozadora, a furgoneta, o coche de servicios sociais tamén, que no sei o momento cando se acadou a subvención para o coche de servicios sociais. E como van facer? Van irse turnando. Lémbrase. Vaya, resulta que non había ningún problema co coche de servicios sociais tampouco. E tampouco hai con esta maquinaria. Xa o fixo fai 2 ou 3 plenos que veu a decir así unha crítica, por suposto que me corrixirá, non teño dúbida ninguna, pero, mentres tanto, eu xa lle digo o que veu a decir, como que había moita maquinaria e igual pouca xente para a maquinaria ou que estábamos acadando maquinaria por encima das nosas posibilidades. Claro, ninguén se deu conta de que non hai que usar toda a maquinaria o mesmo día, podes usar en días distintos. E un día podes usar a retroexcavadora, e outro día podes usar a hidrolavadora, e outro día podes usar a desbrozadora. Ninguén che di que teña que ser todo o mesmo día. Aquí pasa o mesmo. Lembro, xa fai un ano ou un pouco máis, cando estábamos aquí tamén por unha modificación de crédito igual, pola retroexcavadora, novamente as mentes brillantes indicaron que como íbamos a transportar a retroexcavadora polo Concello adiante, se habíamos previsto como se podía transportar, porque tiña as rodas de oruga e non rodas normales, eso estaba estudiado e demais e tal. Bueno, pouco máis que aquí éramos novamente un goberno que iba a salto de mata, porque a ver como íbamos a transportar a retroexcavadora. Un ano despois, a retroexcavadora transpórtase cun remolque que veu coa propia retroexcavadora que permite manexala polo Concello adiante e, unha vez máis, todos esos malos augurios quedaron en absolutamente nada, porque a retroexcavadora circula polo Concello co seu remolque e hai persoas cos carnés para manexar a retroexcavadora, o remolque e o vehículo que empuxa todo a unidade vehicular coa súa masa total de peso e as súas medidas no tráfico. Polo tanto, novamente, volvemos a estar nun caso parecido. Non se preocupe, a maquinaria nunca sobra. Canta mellor maquinaria teñamos, máis fácil será facer os traballos, máis rápido, máis axiña, e mellor estará o Concello, que eu creo que é o que estamos a intentar acadar aquí. Tampouco se preocupe, hai xente que o manexa e hai xente que mira estas cousas antes de que nos pidamos a subvención. Cada unha destas cousas que estamos pedindo está revisada. E non hai ningunha que este parada porque non teñamos unha persoa que non ten carné, porque non pode conducir, porque tal. Non é así. Temos persoal no Concello de Cabanas que pode manexar todas as maquinarias e vehículos e subvencións de ferramentas deste tipo que se acadaron nos últimos anos. Non hai ningún problema. De acordo? Logo facía mención, a primeira vez pensei que se equivocaba porque facía mención a unha factura en vez de a un orzamento. Factura non hai ningunha, porque traballo en febreiro non hai feito ningún. Haberá en todo caso un orzamento de unha máquina ou dun traballo, pero non pode haber unha factura. A factura non pode haberla. Pero, novamente, vostede, que xa ten uns anos de experiencia aquí e, por tanto, xa sabe cando saen as subvencións todos os anos, tamén debería de saber que en febreiro moitas subvencións adoitan publicarse. Que o Concello ten que empezar a tramitar esas subvencións en febreiro. É que entre a documentación que un ten que presentar para esa subvención está un orzamento da máquina ou da actuación ou do que sexa. Neste caso, vostede estaba facendo referencia a un orzamento, se non lembro mal, da máquina hidrolavadora e do cortacéspede, e por outro lado tamén a 3 orzamentos que hai no expediente do Parque e Miradoiro de Valvís. Se non xa yo digo eu, se entra nese expediente vai ter 3 orzamentos tamén. Por qué? Porque a propia subvención na súa solicitude, pedía expresamente que houbera un orzamento. E, polo tanto, nós o incluímos no expediente. Unha vez feita a solicitude da subvención, a subvención pode tardar 1 mes, 2, 3, 4 ou máis meses en dicir se está aprobada ou non. Mentres tanto, mentras non nos chegue un papel certificado indicando que a subvención está concedida e canto é o porcentaxe da súa concesión,
nós non podemos dar o seguinte paso. En todo caso, os orzamentos que están solicitados, cando son para este tipo de actuacións, sempre respetaron os precios. E, en todo caso, non son tampouco fixos, xa que logo haberá que facer unha solicitude de 3 ofertas distintas para un contrato menor ou ben licitalo. E se se licita, xa irá a concurso público onde calquera empresa poderá presentarse. Co cal, esta non é a actuación definitiva, nin moito menos. En canto aos tres, a falta de planificación, pois, bueno, planificación non, porque planificación a temos. Outra cousa que vostedes non a vexan ou non a compartan. En canto a planificación económica, volvo a decir o que dixen na comisión. Como vas incorporar nun orzamento o diñeiro que tes que poñer para unha subvención cando nin a subvención saíu, normalmente, cando elaboras os orzamentos, nin sabes por que porcentaxe te van a dar a subvención e, por tanto, canto vas ter que poñer ti, nin sabes nin sequera se te van a dar a subvención. Poderíamos ter unha partida no orzamento, neste caso 30 e pico mil euros, polo que sexa non se pide a subvención ou non o la dan porque cambiaron as bases ou o que sexa e non nos toca a nós recibir esta subvención e, polo tanto, nos quedamos con 30 e pico mil euros aí no orzamento que, bueno, ou o sacamos para outra cousa ou van para o remanente. Pero se van para o remanente, logo virá o BNG como ano pasado a indicar que o Concello non é unha empresa e non se trata de ter beneficios cando presumimos do remanente que temos. Co cal, o lógico é que primeiro saia a subvención, o lógico é que logo sepamos canto diñeiro nos dá a subvención, canto temos que poñer nós, e, por último, saquemos o diñeiro que temos que poñer nós. Como vamos ter o diñeiro que temos que poñer nós en primeiro paso? Iso non cuadra. E logo, xa finalizo con isto, para darlles a súa quenda de intervención, faime moitas gracias ás palabras da señora Rodríguez cos orzamentos. Vounos enmarcar así nun clip e vounos enviar ao Goberno Central. Xa verá que ben, como lle gusta ao Goberno Central, porque o que aplica nun lado aplica noutro. Segunda quenda, señora Rodríguez. Moitas gracias polo seu chiste, señor Couce. É vostede o rei do clube da comedia. Home, por Dios. Vamos a ver. Estas obras tamén chama un pouco a atención que estas subvencións para estas obras pois temos Agader, Camiños Rurais, Xunta de Galicia, Miradoiro de Valvís, subvención Parques Naturais, Xunta de Galicia, equipamento achega do equipamento, Fondo de Compensación, Xunta de Galicia, Pluviais Polígono, Parques Empresariais, Xunta de Galicia. Isto é tirar a dar, suerte e bingo. Vostede estuvo falando aquí agora da factura que dixo o compañeiro concelleiro de Somos Cabanas. Non, efectivamente, unha factura non pode ser porque o traballo non está feito, pero sí o que pode ser será un orzamento. Nos vemos que no día 31 de marzo a Xunta de Galicia lle envía un requirimento ao Concello de Cabanas en relación a uns incumplimentos que vostedes deberían de estar ao tanto, entendo que nestas cousas, porque teñen que presentar 3 orzamentos diferentes para estes traballos. Tamén lles indica que hai varias partidas que non son subvencionables. Nos chama a atención os 3 orzamentos que son os orzamentos dos Manueles. Manuel. Bueno, vostedes sabrán. Entendemos que a Xunta de Galicia está preocupada por todos os concellos e sempre está atenta para que se susanen as deficiencias que se encontran nas peticións das subvencións. Dentro do Grupo Socialista non vamos a estar en contra de que se leven a cabo estas obras, non vamos a impedir esta modificación porque vemos que é necesaria para levar a cabo as obras subvencionables. Pero volvemos a recalcar que o que non estamos de acordo é que non haxa un orzamento, independentemente que o goberno de España, de Rusia e de Alemania non o teñan, o goberno de Cabanas
debe de ter o seu propio criterio e os seus propios orzamentos. Nada máis. Señor Varela. Moitas grazas. Eu entendo que vostede non o saiba porque non fixo ninguns, pero cando se fai un orzamento, precisamente se fan para o que comentaba, non? Non se trata de xogar aquí a ser adiviñas bueno, adiviñar a cuantía exacta dunha subvención que nos van a otorgar ou non, senón de prever unha capacidade de financiamento para atender este tipo de convocatorias que se repiten, como dicía antes, ano tras ano. Pódese facer estimacións, pódense crear partidas de cofinanciamento ou, se é preciso, facer algún axuste puntual, e iso é totalmente normal nunha xestión anual dun concello. O que non é normal, como vimos denunciando todo o mandato, é que todas as achegas municipais acaben financiándose sempre con cargo ao remanente municipal. Porque os orzamentos están para iso. Cosinar créditos que se executan e se executan cando é necesario, e se finalmente se conta cunha subvención e non sae esa convocatoria ou non se nos otorga ou a achega é menor, pois eses créditos simplemente destínanse a outras medidas cunha modificación orzamentaria, que é un procedimento totalmente normal nun concello. E iso é moito máis transparente á hora de gobernar que simplemente unha vez tras outra estar tirando do remanente municipal. Señor Peixardiño. Sí, moitas grazas. Bueno, cando fago espello, ocúpese de evitar algunhas consideracións ou algunhas faltas de respeto que nós non tivemos con vostede, pero bueno, a súa maneira de actuar entendemos que está moi nervioso por estas críticas, porque evidentemente a crítica, e cando falamos de factura era tamén para darlle un balón de oxígeno para que dixera, non, a ver, que estes están falando de factura, non están falando de orzamento. A ver, son ofertas de venta, iso é evidente. Son ofertas de venta. Pero, insistindo, sendo ofertas de venta, unha oferta de venta do ano 2025, de febreiro de 2025, que caduca, segundo o que poidamos comprobar, en marzo do 2026, non é equivalente a ese gran traballo que veñen facendo nas últimas semanas. Que foi o argumento fundamental que utilizamos para dicir que vostede non estivo traballando as últimas semanas. Vostede leva perdendo, pois concretamente en algunha das propostas, leva perdendo bastante tempo e insistencia en solicitar un equipo de limpeza de alta presión desde o ano pasado. Por lo tanto, perdeu varias subvencións, entendemos, porque unha factura tan antiga tivo que presentarse xa a outras convocatorias e non foi subvencionada. E se non a presentaron, pois non entendemos por que o pediu tanto alá. É dicir, se vostede non está solicitando constantemente subvencións, pois tamén mal por vostede. É que nos dá igual, aí é un suma cero. Vostede sí que é unha mente especialmente pois dedicada a xustificar ou autoxustificar a súa xestión cando a súa xestión non é xustificable. E á vista está. Ese dato non o pode rebater. Pode inventar historias en paralelo, evidentemente, se lle metemos unha celada, pois tamén entra e traba, pero a realidade é a que é. A realidade é a que é. Están con material municipal usado o 25, o 20, o 30% da súa capacidade. E aquí xa estamos falando de cousas moito máis serias que vostede intentou ridiculizar, pero que é a realidade. O sea, con 2 opereiros condutores todo o ano, vostede non pode xestionar todo este material que está comprando. É unha realidade. Que pode intensificar o seu uso na época de verán, pero este ano prácticamente cantos opereiros condutores colleu? Un. Nos procesos de selección. Que me está dicindo? Ou que me está inventando? É dicir, cousas que non veñen ao caso. Temos o persoal, usamos, facemos. Home, mire como están os camiños por aí adiante, que os coches xa se rascan coas silvas. Non falemos das súas magníficas obras faraónicas, como a que fixo na Ribeira, que ao final incrementou os custos de mantemento. Porque se lle ocorreu facer unha caixa, agora non pode entrar ali maquinaria, pois, que quere que lle diga?
Por que estivo tanto tempo sen rozar? Porque non había quen entrar ali. Antes entraba o tractor e rozaba todo dunha vez. Agora, nin a maquinaria pode entrar. Ou seja, vostede mesmo quere comprar maquinaria, está facendo proxectos para que non entre a maquinaria. No caso da Ribeira é evidente. Porque xa que quere que lle diga mentes preclaras, pois aquí ten unha mente preclara. Non brillante, preclara, que sabe analizar as cousas. Vostede actúa na Ribeira para eliminar o uso da maquinaria e ven aquí a dicirnos que ten que comprar máis maquinaria. Esa é unha actuación política coherente? Non. É un absurdo. Dos seus, dos moitos. Por iso lle digo, e podo lle decir con fundamento, que vostede vai a salto de mata. Non sabe nin o que fai. É clarísimo. E o exemplo teno aí. E nós, con explicar isto daqui ás eleccións, xa nos chega. Así de fácil. Orzamentos. Orzamentos xa non falemos dos orzamentos que, bueno, iso xa é unha historia que agora resulta que é culpa de Pedro Sánchez. Tamén vai ser de Tellado, que veu aquí a Ponte de Ome non lle aprobou os orzamentos, verdade? Porque como está na política nacional, pois vámoslo deixar que se mova aí, a ver se vai tamén para Madrid como alcalde de Ferrol, e ver se empoño no Senado xa. Porque vostede sí que é unha mente brillante. É a única mente brillante que hai aquí. Mire o que lle digo. Entonces, se non atende os datos que lle dan a oposición, evidentemente, sí que atendeu o tema do remolque. Como van? Porque precisamente fomos nós que lle preguntamos como van carretar iso. Encendeuselle esa bombilla e dixeron, pois vamos comprar un remolque, vamos lle dar na cabeza a Xosé Manuel. Pois perfecto. Non lle vamos decir que non. Pero quen llo dixo foi este concelleiro neste pleno. E aquí estivo tomando a choteo. Pois sí, claro, evidentemente. Son cousas que entran pola súa propia razón. E son ideas que se presentan nun pleno e que contribúen a mellorar. Pero vostede non recoñece así, vostede o único que quere é poñerse a medalla. Que pro que está, home, que xo fixo nunha noticia da prensa e, de verdade, dan vergonza allea. Moitas grazas. Mire, para poder decir o 30 ou 35% da maquinaria que nos usamos neste concello, ou a falta, ou a sobrecapacidade de maquinaria que temos, que temos máis maquinaria que podemos usar, ou que sexa, casi que lle recomendo que vai a falar co jefe de obras do Concello de Cabanas e preguntarlle se hai estas necesidades ou non, se o que temos nós hoxe aquí está mirado co departamento técnico e estamos pedindo a máquina que máis nos gusta a nós ou a que eles piden porque eles consideran que a necesitan. Sería un bo exercicio pola súa parte. Darse unha volta polo Concello, polo edificio, me refiro, e falar co persoal técnico que traballa aquí de luns a venres ou de luns a domingo, nalgúns casos, e preguntarlle, esta máquina que trae o goberno hoxe aquí, a pide o goberno ou a pide o departamento técnico porque efectivamente é necesaria? Sería un bo exercicio. E igual, pois, levábase unha sorpresa, porque xa lle digo que nós non traemos as cousas por capricho, as traemos porque son o que demandan para facer os traballos e para mellorar. Da mesma maneira que tamén lle digo que comparar, neste caso vostede falaba da mellora da Ribeira, que sería pois a senda entre Pontes, para que non o sepa, que a mellora da senda entre Pontes foi para non se mete maquinaria e por non meter maquinaria en 300 metros, pois xa temos que condicionar a compra de maquinaria para todo o resto do Concello, pois mire, é unha comparación pois, que eu non lle valido precisamente. Porque, ademais, a mellora da Ribeira fíxose con cargo ao GALP e fíxose co gallo de mellorar a accesibilidade ao barco anduriño para poder sair do CIN e da Oficina de Turismo e ir camiñando coa maior facilidade posible e chegar ata ali. O departamento técnico indicou que esta era a mellor forma para facelo. E, efectivamente, agora o camiño non entra un trator e desbrozouse a man. Pero desbrozouse está limpo. Deso non hai ningunha dúbida. O obxectivo principal da obra era mellorar a accesibilidade ao pantalán entre a Oficina de Turismo e o CIM. E acadouse. E fíxose en tempo. E fíxose ben.
e permitiu que moita xente fora a pasear todos os días e tamén no barco Anduriño, que volverá a retomar agora, tamén lles vou dicindo. Porque algunha persoa puxo en redes que pouco máis que había 100 e pico mil euros perdidos en subvencións. Non, non. O barco Anduriño vai salir en breve xa de volta. E, polo tanto, a mellora é palpable. En canto ás facturas que vostede decía do 2025 e demais, que nos pidamos un orzamento para saber canto vale unha maquinaria non significa que a vayamos a pedir igual nese mesmo momento, porque igual nin sequera hai a subvención. Nos pedimos varios orzamentos de varias máquinas. E logo é precisamente con ese departamento técnico que lle dicía con anterioridade o que se establecen prioridades a onde podemos chegar e a onde non podemos chegar. Que hai un orzamento do ano pasado? Sí, estupendo, pero se se pide é porque se valora. E posteriormente indicouse que había outras necesidades, pola subvención do Fondo de Compensación Ambiental pediuse outra cousa o ano pasado e agora neste ano pois vai a máquina hidrolavadora e o cortacéspede. Polo tanto, efectivamente, o que está vostede amosando, poñendo en riba da mesa, ainda que non creo que quixera facelo, é que hai un goberno que leva un ano planificando o que vai pedir nesta subvención, é un goberno que leva unha estrategia de que vai pedir cada ano, é un goberno que fala co departamento técnico para saber o que necesitan e o que máis necesitan neste ano e no ano seguinte e nos posteriores. E iso se amosa precisamente tendo un orzamento do ano pasado, pedindo a subvención do Fondo de Compensación Ambiental do ano pasado, pedindo a subvención do Fondo de Compensación Ambiental deste ano e, en ambos casos, ademais, acadadas as subvencións. Polo tanto, o deixa vostede xa que non teño moito máis que indicarlle. En canto ás actuacións que non estaban subvencionadas, son uns 2.000 e pico euros no Mirador Parque de Valvís, e o que non veu subvencionado deste importe de 19.999 euros que foi o proxecto son uns 2.000 euros que corresponden a un mantemento da varanda verniz da madeira. Ese é o importe que eles indicaron pois que non estaba incluído como obxecto na subvención, mentres que o resto sí que estaba incluído no obxecto da subvención. Bueno, pois, en todo caso, no proxecto incluímos, evidentemente, o arranxo da varanda, así como o seu vernizado para mantelo. Eles consideraron que non se incluía, e xa lle digo, de 19.000 euros, 2.000 euros que non están incluídos por este pequeno detalle. Non me parece nada que sexa do outro mundo, e en todo caso no proxecto iban a costar porque considerábamos adecuado arranxar dita varanda e dita tal. Por último, por responder a señora Rodríguez, os tres orzamentos que vostede mencionaba son de 3 carpinteiros. Efectivamente, os 3 se chaman polo nome igual, porque polos apelidos e polo CIF xa ve que non son exactamente igual. Bueno, pois unha bonita coincidencia, pero 3 carpinteiros que son totalmente distintos. A ver se pensa vostede, porque evidentemente na Xunta e aquí fai o traballo rigurosamente, que imos meter 3 orzamentos iguais da mesma persoa. Nin moito menos. Son 3 orzamentos de 3 carpinteiros distintos. De acordo? Procedemos, polo tanto, coa votación do punto de orde do día. Votos a favor de aprobar a modificación do crédito do orzamento con número 17/2026. En contra? Abstencións? 2. Vale. Queda visto o punto, pasamos, polo tanto, ao segundo punto da orde do día, que sería a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito do orzamento do Concello de Cabanas, neste caso número 19/2026, na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería. Informe, secretaria. A Comisión Informativa de Facenda, en sesión extraordinaria celebrada o 10 de xullo de 2026, en o punto de orde do día relativo á aprobación inicial do expediente de modificación de crédito do orzamento do Concello de Cabanas, número 19/2026, na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería por 3 votos a favor dos concelleiros do PP e 4 abstencións dos concelleiros do PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, adoptou o ditame que a continuación se transcribe. Visto o expediente relativo á aprobación do expediente de modificación de créditos número 19/2026 do orzamento en vigor, na modalidade de suplemento de crédito para aplicación
declaración de superávit orzamentario con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que consta de providencia da alcaldía, memoria da alcaldía e informe de intervención, visto que a liquidación do exercicio 2025 resulta un remanente de tesourería para gastos xerais positivo por importe de 1.153.074,97 euros, visto que as contías consignadas no orzamento 2026 prorrogado de 2023 resultan insuficientes para atender as achegas municipais das seguintes actuacións: contratación da obra con denominación Rehabilitación da nave municipal do polígono Vilar do Colo e creación de coworking, visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable que procede a súa aprobación inicial polo Pleno de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación de créditos número 19/2026 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de 33.680,22 euros que se financia con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que se acreditan no expediente conforme ao detalle de partidas que se liu. Segundo, de conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncios no BOP e no tabuleiro de editos deste Concello. Terceiro, expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobada no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presente. Moitas grazas. Neste caso, traemos esta modificación de crédito debido á obra da rehabilitación da nave municipal do polígono e a creación do coworking. A mesma, durante a súa execución, evidentemente, pois, tivo algunhas cuestións que non estaban incluídas no proxecto, que, bueno, que estaban atopándose ali na realidade, e houve que realizar estas pequeñas modificacións que o director de obra, que ademais é externo, foi contratado dende este Concello, considerou que era a mellor alternativa para realizar. A mí este punto gústame mencionar, porque incluso nas pasadas semanas tiñan lugar unha serie de, vamos dicir, declaracións públicas por parte do PSOE e do BNG. Incluso vendo a ver quen tiña máis responsabilidade na obra do Piñeiral, na súa consecución e na subvención, ninguén dixo eso en ningún punto, en tanto que, efectivamente, a subvención foi pedida nese momento. A cuestión é que cando o proxecto logo ten deficiencias e ten problemas, como este o caso, e temos que acabar pagando 33.000 euros por un proxecto que había cousas que non tiña, tamén haberá que asumilo neste caso. O que non se poderá é asumir a autoría dun proxecto e a consecución dunha subvención e logo, cando o proxecto ven mal redactado daquele entonces e ten cousas que non viñan incluídas, a culpa non é nosa e nós non temos nada que ver. Non será tal así. E por clarificar a cuestión, porque nalgúna nota indicouse, non, o alcalde só veu a darlle o botón das luces e pouco máis, non, todo o demás xa estaba feito. O anterior goberno fixo o proxecto e solicitou a subvención e, consecuentemente, as autorizacións aos organismos correspondentes. Ata aí ben. O actual goberno licita a subvención, leva internamente co Concello, neste caso nunha obra, a dirección de obra, e noutra obra que é a do coworking externamente, leva as certificacións parciais e a certificación final. Vale. Ningún goberno fixo todo, nin outro non fixo nada. Vale. Temos aquí, neste caso, os 33.000 euros, como xa falamos na comisión, foron feitos porque había certas carencias. En este tamén lle vou dicir unha cousa, había algunha carencia que é moi complicado de ver. Non é todo cuestión de non ler os proxectos logo. Hai algunha que é máis fácil de ver, que eu sí que considero que era evitable, e hai algunha outra que pouco máis que ata que teñas a parede aberta, estas cousas tamén surgen nas obras. Unha de cal e unha de arena. Nin tan malo, nin tan bo. Dito cal, unha das cousas que máis encontraron foi, que o falamos na comisión, que os tabiques da nave, estaban oscilando co vento, non estaban perfectamente anclados ás columnas e tiñan que levar unha serie de anclaxes por seguridade, que incluso a propia empresa que realizaba as obras indicaba que sen esa actuación eles non querían traballar internamente na nave. Entre esa e algunha cuestión máis,
como por exemplo, por exemplo, esta sí que era prevista, que era o caso da conexión eléctrica, porque o proxecto leva uns paneis solares de 40 kilovatios, 40.000 vatios no tellado, que poderían facer funcionar todo o edificio, todo o complexo, independientemente da rede. O caso é que a conexión que hai dende o contador ata o cuadro eléctrico da nave non se tocaba no proxecto e, sen embargo, era necesario por lei para cambiar a sección do cable, facerlle unha nova acometida e cambiar o contador por aquelo de ter os paneles solares e, bueno, a reglamentación de cando hai excedentes, de cando non hai excedentes e hai que verter a rede. Este tipo de cuestións, además, son bastante caras e motivan en parte pues, todo este diñeiro. Estas cousas, estas modificacións, pues, bueno, foron surxindo. Entón, acabamos a obra, que era unha obra de 700.000 euros, máis ou menos, dos cales 33.000 euros. O director de obra, que, como digo, é un director de obra dunha empresa externa que foi contratada polo Concello, indicou pues, que esta era a mellor solución que se fixo na orde de acadar todas as actuacións o mellor posible. Sen máis. Señora Rodríguez. Moitas grazas. Vamos a ver, o sea, acaba de decir que o director de obra, un director externo, contratado polo Concello, non? Para local, fixo un informe por esta modificación de crédito. Un informe que todo o mundo está de acordo con el. Nos na comisión xa puxemos reparo a este informe. É verdad, nos explicou na comisión que a empresa adxudicataria pois, encontrará con algún problema de contención dos muros de bloque da propia nave, entendémolo, e para poder executar a obra con seguridade, pois habería que facer uns traballos por un importe de 12.416,70 euros. Así mesmo, e tamén a maiores, a empresa di que se detectaron erros na medición do proxecto. Claro, que cando se opta a unha licitación á baixa parece que todo isto non se mira. O que se ve, e o que non se ve, non se ve. Entonces, isto incrementa a obra en 26.742,38 euros, dando un total de 39.159,08 euros. Nos collemos o informe, facemos unha suma, e esta suma a nos dá uns 3.000 euros de diferencia. Sumando a má con calculadora, 10 persoas distintas, aquí hai 3.000 euros de diferencia. Vostedes visten un santo e desvisten outro. E deciden eliminar partidas no proxecto como, bueno, pintura do formigón, unha porta basculante para o garaxe, limpeza de muros, un vidroeiro, un carballo, unha mesa de xardín. Todo isto que eliminan é por un importe de 11.782,70. E así vai quedando unha cousa por outra e a empresa esta que hai un incremento porcentual dun 5,70% de empresa. Vamos a ver, é que a nos non nos salen as contas de ninguna maneira. Vostedes din que van incrementar 33.680,22 euros e nos gustaría, xa que na comisión non foron capaces de explicarnos por qué. Salir correndo dixo que era o IVA, pero o IVA non se corresponde para nada con isto. Por que esta cantidad? Por que esta modificación? Por que hai este descuadre? Queremos saberlo. Señor Varela. Eu de verdade que me quedo louco con este alcalde que fai de goberno e oposición, xa fai unha intervención de goberno e oposición. Está ben que se visualice xa nese papel no que vai a estar a partir de maio do próximo ano. E está moi ben, porque falaba na anterior intervención, no anterior punto, que cando temos un remanente, o remanente está precisamente para actuar en cousas que non son previsibles. Non? Cando un fai unha obra nunha casa, cando cambia un baño, unha cousa moi sinxela, non? Que se pode facer en moitas casas e que moitas veciñas que nos poden estar vendo pois entenderán, ti podes ter un orzamento no que che valoran cambiar os azulexos, cambiar as pezas do baño, e cando che vai ali o fontaneiro e o albanel, descubren que tes unhas tuberías antigas e que che din, oi, mira que xa estás metido en obras, pois cambia as tuberías por outras porque estas se che van a picar en pouco tempo, non? Pois é un gasto imprevisto, ti tiñas un orzamento para esa obra e un gasto imprevisto que che xurdeu no transcurso dunha obra. Para iso está o remanente.
Nunha actuación de 400.000 euros, que poucas se fan neste concello, actuacións de 400.000 euros. Poucas se fan. Máis a la de asfaltados, non? Que asfaltados xa sabemos que é moi fácil. 100.000 euros, 200.000 euros van en poucos metros de asfalto. Pero cando un fai unha modificación estrutural dun edificio, 400.000 euros de obra, pois que vos digo, 30.000 euros de cousas que se van atopando, pois tampouco sería unha cousa tan rara, non? Un 5% falaba aquí o informe do arquitecto, non? Entón, neses casos, para eso está o remanente. E o vemos totalmente lóxico. Nos na comisión o que lle pedíamos era que nos explicase un pouquiño, porque para eso entendemos que son as comisións informativas, que nos explicase a que se correspondía. Vostede, pois, fixo aquí. Pareceme moi ben, non? Hai cousas que se atopan na execución da obra que hai que atender. E efectivamente coincidimos co Grupo Socialista en que hai aí un desfase que non nos hubo explicado na comisión e que, como dicía Concepción, non? Falaba do IVA. Sumando o IVA quedan en 29.000 euros fronte aos 33.000. A que se debe esa diferencia? Vostede dixo que fixeran o cálculo dúas persoas e que estaba correcto. Bueno, pues nos seguimos sin... Tampouco nos salen os números, se nos lo pode explicar. Pero polo demais, polo que é este modificativo, pois é un modificativo que é totalmente lóxico. E é lóxico tirar do remanente para iso. Señor Sardeña. Sí. Pois máis do mesmo. Unha mágoa que teñamos que estar tratando este asunto que é bastante delicado no pleno a través dunha modificación de créditos. Porque teño que contradicir unha vez máis o alcalde, que xa sabemos que non estamos en nada de acordo, porque se non somos capaces de poñernos de acordo na data dun presuposto, o demais é tontería, é dicir, non vai escoitar o que se está dicindo. Ou escoito cando lle interesa, como no caso do remolque da Retropala, pero e despois pono como se fora del. Pero neste caso é moi complicado que poña o 50% da obra no seu debe, porque aquí xa ten unha porcentaxe alícuota un pouco maior. Eu creo que na noticia que publicou na Voz de Galicia equivocouse neste caso. E vou explicar por qué. Non hai unha corrección menor de medicións. Hai algo máis. Hai a supresión de unidades concretas que formaban parte do proxecto aprobado polo Pleno. E concretamente ampútase o obxecto ambiental, funcional e paisaxístico da actuación. Ampútase toda esa parte. Complementando un pouco a oposición que están facendo con razón tamén os compañeros da oposición, evidentemente. Neste caso, o Pleno aprobou, estoulle dicindo, o Pleno, non vostede pelexando aí polo 50% nos medios de comunicación, o Pleno, a mellora exterior da nave de Vilar do Colo. Certo? Ata aquí estamos todos de acordo, verdade? Pleno foi o que aprobou isto. Nós non pedimos a nosa porcentaxe que renunciamos perfectamente a ela, non se preocupe. Porque vendo o que está facendo, non entendemos como nos trae unha modificación de créditos sen previamente tramitar unha modificación do proxecto diante deste pleno. Se hai unha modificación do proxecto que non está valorado no expediente, deberíase facer primeiro a modificación e despois a modificación de créditos. Pero aquí está se nos facendo unha cousa, un salto mortal, triple mortal, con tirabuzóns, facendo mil cousas. É dicir, isto é que non o podemos compartir. Outro día xa había un descadre aí de cantidades. Que, indo aos números, efectivamente, os servicios técnicos teñen razón. Esa é a suma que sae. O problema é o informe que está acompañando e que non entendemos a que ven ese informe. Simplemente a manifestarnos que eliminaron unha parte importante. Home, se hoxe vai pola nave de Vilar do Colo, vai ver que aquilo está, non parece unha nave industrial, parece la Amazonas.
As silvas son, pois iso, máis que deste gordo deste dedo. Non son deste ano, son de bastantes máis tempo. Aparece, bueno, unha escombreira, ou seja, a mellora ambiental que é deixar medrar as silvas. Esa é a mellora ambiental que hai. Xa iso, gracias á regeneración da natureza, aforrámonos pois, unha pila de cartos para facer un modificado, non? Xa non nos fai falta nin carballo, nin midueiro, non nos fai falta nin as mesas, nin as cadeiras, non nos fai falta. Toda esa parte queda amputada e queda sustituída pola maleza. E despois viranos cun gran anuncio dicindo no, xa fixemos unha actuación estrela na nave de Vilar do Colo porque xa actuamos e xa conseguimos todas as malezas. Cando nas propias actuacións municipais está o de manter os seus propios bens en debidas condicións. Por que non trae un modificado a este pleno, como hai que traelo? Por que non lo traese directamente en modificación de créditos? Onde está ese traballo incesante que está facendo estas semanas atrás? A ver, non encaixa un exceso de medición o que está facendo aquí. Son outras cousas. Está moi claras, Hai partidas non contempladas no proxecto original, que son por 12.000 euros. Incrementos de medición por 23.000 e partidas eliminadas 11.700. Isto é unha modificación do proxecto. Traio este pleno para que? Para que lle aprobemos así, porque sí. Se o órgano de contratación é o pleno, a modificación pasa polo pleno. E aquí non vemos ningunha proposta de modificación do proxecto. Simplemente vemos unha proposta de modificación de incorporación de remanentes, do que sexe, de ciertos de cartos, que veñen extras que non gastou no ano pasado. Que eran modificacións de proxectos, eses de medición? Había modificacións aí, ocultas, que non sabemos, non podemos valoralo. Cando lle pideu a este pleno autorización para modificar o proxecto? Cando? Vostede, que está traendo aquí a modificación. Respondan, a ver. Moitas grazas. Home, considero que tamén vostede ve escurantismo onde non hai nin moito menos. Non hai ningunha intención de modificar o fin da obra, nin o seu obxecto, nin nada parecido. Fala vostede de que cercenouse a parte ambiental porque de repente pois non se fixo aí o dos árboles e demais. Non é certo, é que o proxecto en si mesmo é unha mellora ambiental xa. Os paneles que están no tellado da nave é unha mellora ambiental tamén. Evitan a contaminación, o consumo eléctrico e demais. A mellora do illamento da nave é unha mellora tamén ambiental en tanto que mellora o consumo e, polo tanto, pois, unha posible contaminación que houvese con anterioridade. Non é coller unha partida e porque pase algo nesta partida automáticamente o obxecto do proxecto pérdese, nin moito menos. Ni moito menos. Neste caso, eu o que lle remito, evidentemente, unha vez máis, é a un informe técnico do director de obras que foi contratado por este Concello para levar a dirección técnica das obras, para vixiar que o proxecto se executaba, para realizar este tipo de medicións ou problemas que poidan surxir no medio das obras e para realizalo como ten que facelo. Ese era o seu encargo, ese era o seu obxecto. Os informes están no expediente, o seu informe tamén, no informe final, no que constata pois este sobrecuste que hai aquí. Non hai máis. Non hai máis voltas que darlle, nin hai moito máis. Eu agradezco, igual, da mesma maneira que lle dicía a señora Rodríguez, pois que, evidentemente, se hai un problema coas medicións, nin o anterior goberno, nin este, nin ningún, é o que está aí co metro medindo a ver se tal, non é o xeto, evidentemente, deste tipo de problemas nas medicións é un problema que, aínda que o goberno poida ver
o ler o proxecto, pois un non vai andar comparando a altura e demais. Tampouco son eu coa calculadora o que está aí dándolle a calcularlle o IVA e o demais. Porque deben de pensar vostedes que eu estou polas tardes calculando aquí a modificación para traer os 33.000 euros coa calculadora, taca, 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 taca. Faltarame a maquinita esta de papel de fai moitos anos. Non é así. Cando lles digo que este importe está calculado polos servicios do Concello de Cabanas, en este caso por 2 persoas, é porque está feito así e porque é o importe que ten que ser. E agora, ademais, ven ao pleno, ven cunha proposta, ven con todos os informes, é dicir, non é que eu me levantara pola mañana, veña, 33.000, ui, dolle un pouco máis por si acaso. Non funciona así, nin moito menos. De feito, bueno, xa o falamos no seu momento, volvemos a falar. Querías dicir lo del cuadro? Lo tienes por aí? No, yo no. Bueno, pois, en todo caso, a cifra é a que é. Me podo levantar e acercar o informe? Que informe? Pero quere achegar a... Eu teño no expediente o podería ver aí se fai falta. Sí, adiante. Bueno, xa yo lo digo eu que sí. Segunda quenda, arranca coa segunda quenda. Sí, sí. Bueno, nada, en primer lugar, darlles gracias polo reconocimento do goberno anterior na consecución das subvencións. Traballamos moito para iso. Sí, vostedes pois lles tocou executalas e é o que toca. Non tiralas a barranquilla como algunha que sí que tiraron, véase, Pabellón de la Bandeira. Entonces, o que toca, parece que aprenderon con esa e van intentando facelo pouquiño a pouco. Tamén queríamos saber se o goberno nos garantiza que con esta modificación, a modificación na obra, non se vai a ter problemas na xustificación da subvención. Non hai a haber problemas. Tamén queríamos saber, porque vexo que vostedes, e así como ten que ser, o sea, atenden os traballadores, as súas, son os que están de primeira má cos traballos, e o que necesitan o saben eles. E vostedes saben que necesitan un grifo á má ali na nave, que non quedou posta, polo que fora, porque non veu en proxecto, porque pois, os traballadores necesitan un grifo ali para ter a má, tamén unha suxerencia. Vale, entonces, como non estamos de acordo con a diferencia non, ou vostedes teñen unha documentación e nós temos outra, non entendo, propoñemos desde o Partido Socialista que este punto quede en riba da mesa hasta que se resolva claramente a diferencia de números. Nada máis. Señor Varela. Señor Pesardiña. Sí. Evidentemente, bueno, estamos de acordo co Grupo Socialista que o lóxico e o prudente sería deixalo sobre da mesa. Siga, por favor. Ben, nos o que estamos de acordo co Grupo Socialista en que quede sobre a mesa para que se resolva esa discrepancia inicial, pero ademais engadimos, dicir, vostede di que aquí non hai modificacións, e sí que existen, claro que hai modificacións. É dicir, a mellora ambiental exterior, vostede amputa. A limpeza e desbroce da parcela, bueno, está á vista. Ainda non acabaron tampouco a obra, evidentemente, pero está sin facer. A plantación de árboles tamén se deixa de prever. Ímola pagar, pero ímola pagar por outra vía. Mesas e bancos tamén desaparecen. Limpeza de muros desaparece. Pintura do solo do almacén desaparece. Porta basculante desaparece.
o estado dos accesos, beira-rúa, contorna, dá igual. Entón, que isto non habería que traer a modificación do pleno? Sí. Para nós, e para o noso criterio, evidentemente, sí. Estáse modificando unha parte do proxecto. Pero, además, claramente, non estamos dicindo que... A ver, o proxecto ten 4 bloques de actuación e un deles inclúe a mellora ambiental dos espazos libres da parcela. E vostede está nos dicindo aquí no pleno que non. A quen lle temos que facer caso? O proxecto que non incluíu, por certo, para consultar, que tivemos que recobrar da aprobación do seu momento, menos mal que nos cargamos, pero senón a día de hoxe viñamos aquí a cegas. Pero, a ver, a dirección facultativa que non pode sustituir o proxecto por outro mediante unha certificación que, bueno, unha solicitud de modificación que introduce partidas novas e elimina unidades aprobadas. Quen é a dirección de obra para eliminar unidades aprobadas? Eu pregunto, e por prudencia deixaríon sobre a mesa. Estamos na xestión de fondos europeos e vostede creo que non é consciente. Porque, mire, Deputación, calquera modificación que ten que facer de calquera proxecto, obrigo a traela a pleno outra vez aquí. E creo que os concelleiros somos conscientes diso. Aquí estamos nun caso semellante. E, ademais, esas modificacións afectan a unha finalidade ambiental, funcional e de seguridade da obra. Entón, vostede verá, se está para publicar e repartir na prensa a tarta e as medallas, pois aquí tamén reparta a tarta, pero medallas non lle queremos ningunha, A obra recibida ten que coincidir co proxecto aprobado polo órgano competente. A obra recibida ten que coincidir co proxecto aprobado polo órgano competente. E fago esta advertencia. Nada máis. Moitas grazas, pero para eso precisamente hai un director de obra que é o que ten que executar a obra, verificar a realidade co proxecto, realizar as actuacións correspondentes, os informes correspondentes tamén coas distintas certificacións e o total, e verificar que sea así. E que ese é o traballo do director de obra que presenta as distintas certificacións que hoxe temos en riba da mesa. En todo caso, durante toda a obra e todo o proxecto, consta que o director de obra estivo falando pois co asesoramento dos fondos europeos. Entre outras cousas, porque non só hai que verificar este tipo de cousas, hai que verificar o xestión de residuos, as certificacións da empresa en canto reciclou, pois executou distintas restos da obra que tiveron que levarse a un punto ou a outro, tamén a trazabilidade da materia prima que viña, non é só este punto. E para iso houve moito papeleo que evidentemente o director da obra pois, foi executando. E o foi realizando, evidentemente. Ese é o papel que hoxe ven, chega, e ademais o pon en riba da mesa e o firma. Que de feito, bueno, foi o que a señora Rodríguez achegou ata aquí. Para iso foi contratado e ese foi o seu traballo. En este caso, pois a obra foi realizada, evidentemente. É que non hai máis volta que darlle. Ese foi o informe que fixo a dirección e, ademais, os do asesoramento dos fondos ata o de agora lle deron visto bo a todo. Non indicaron o contrario para nada. Porque foron asistindo ao proceso. Incluso con algunha visita á obra tamén. Para iso tamén estará o asesoramento dos fondos europeos, digo eu. Para que sabrán eles o que teñen que facer. Para iso están contratados única e exclusivamente para este punto. Única e exclusivamente para este punto están contratados. E, evidentemente, se asesoran. E se plantan hoxe en riba da mesa en este caso, con esta modificación económica, presenta un certificado que a obra está feita e que está feita. E que non é, se a nos parece mellor ou peor. Xa hai un informe que firma unha persoa indicando todo isto. E, polo tanto, non cabe que, non sei, que non hai moito máis que decir. Igual que a modificación. A modificación, pois, ven xa cunha proposta
realizada por o Concello, calculada internamente no Concello, internamente no Concello, e que conta coa suma e as diferencias das distintas certificacións. Non son eu coa calculadora facéndolo pola tarde para traelo o día seguinte ao pleno. Si xa sei que aí ven eso. E ten a súa explicación. Era o sea, Non sabemos cal. disculpe, non ten vostede o turno de palabra. Moi ben. E ten a súa explicación. Pero, evidentemente, este cálculo xa ven mirado e remirado. E dígolle máis, mirouse unha vez máis incluso e volveuse a indicar que sí, que estaba ben calculado. É o que hai. Falta unha persoa, facemos un receso dun minuto para que chegue a votación. De acordo? Un momento, estamos en el receso. Sí, yo ya acabé el receso. Procedemos, entón, reanudando a sesión, estábamos no punto 2, procedemos, polo tanto, a votar que quede sobre a mesa o expediente de modificación de crédito o número 19/2026. Vale. Votos a favor de que quede sobre a mesa. Vale. En contra, abstencións, ningunha. En caso de empate,
Vamos a volver a repetir a votación, de acordo? Votos a favor de que quede o expediente 19/2026 sobre a mesa. Vale. En contra neste caso, outros tantos. Abstencións ningunha, hai un empate, polo tanto, o voto de calidade deshago o empate e queda denegada o feito de que quede sobre a mesa. Procedemos agora, polo tanto, a votar o propio expediente. De acordo? Votos a favor de aprobar a modificación de crédito de orzamento do Concello de Cabanas número 19/2026. Votos a favor. Votos en contra. E abstencións ningunha, polo tanto. Queda, polo tanto, listo este punto e pasamos... Ai, sí, perdón, sí, se me estaba indo a cabeza. Procedemos a repetir a votación do punto. Votos a favor de aprobar o expediente de modificación do orzamento do Concello de Cabanas número 19/2026. Votos en contra. Abstencións ningunha e, polo tanto, novamente, neste segundo caso tamén co voto de calidade, desfacemos o empate aprobando o punto e a modificación número 19/2026. Pasamos agora sí, desculpade, ao punto terceiro da orde do día, a proposta da alcaldía relativa á aprobación da certificación final da obra denominada Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno. Informa, secretaria. A Comisión Informativa de Facenda, en sesión extraordinaria celebrada o 10 de xullo de 2026, en o punto de orde do día relativo á proposta da alcaldía relativa á aprobación da certificación final da obra denominada Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno por 3 votos a favor dos concelleiros do PP, 3 abstencións dos concelleiros do PSDG, PSOE e BNG e un voto en contra do concelleiro do Grupo Mixto, adoptou o ditame que a continuación se lé. Visto o acordo do Pleno da Corporación de sesión ordinaria celebrada con data 30 de xullo de 2025, polo que se acorda xudicar o contrato Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno á empresa Electricidade Permui SL polo prezo de 371.000 euros e 77.910 euros de IBE, o que importa un total de 448.910 euros, visto que con data 3 do 10 do 2025 se procedeu á formalización do contrato da dita obra, visto a certificación de obra número 6 correspondente á obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno por importe de 16.932,29 euros, dos cales 2.938,66 euros corresponden a IBE, visto a factura presentada pola xudicataria por importe de 16.932,29 euros IBE incluído, fiscalizado pola Secretaría de Intervención de conformidade co previsto no artigo 243 da Lei 9 de 2017 de contratos do sector público, que establece que no prazo máximo de 3 meses dende a recepción da obra, o órgano de contratación deberá aprobar a certificación final das obras executadas e considerando que o órgano de contratación é o Pleno da Corporación, segundo as previsións da disposición adicional segunda da mesma lei, é polo que se propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a certificación de obra número 6 e final correspondente á obra Mellora Ambiental e Digital do Piñeiral da Madalena e do seu entorno por importe de 16.932,29 euros executada pola empresa Electricidade Permui SL. Aprobar a factura por importe de 16.932,29 euros, IVA incluído, e proceder ao seu pagamento con cargo a partida 170.600.900 do vixente orzamento de gastos. Terceiro, dar traslado do presente acordo aos servizos de intervención e tesorería aos efectos oportunos. Ben, moitas grazas. Neste caso temos un expediente dunha obra tamén confinanciada con fondos europeos, neste caso a mellora ambiental e digital do Piñeiral da Madalena do seu entorno, tamén xa realizadas as actuacións, neste caso pois non houbo que realizar ningunha modificación de crédito como no punto anterior da obra do coworking. Sen embargo, pois, a última certificación da obra pois ten que vir a pleno porque efectivamente o órgano de contratación é o pleno. Polo tanto, aquí chega a mesma co gallo de finalizar, trámite necesario evidentemente para a súa posterior cumprimento burocrático dos papéis cos fondos europeos que son longos ademais porque hai diversa documentación que presentar e temos que achegala de unha maneira moi particular e, polo tanto, pois esperamos acabalo así pois nas seguintes semanas. Quen dá a intervención, señora Rodríguez? Sí, moitas grazas. Vale. Vai chegando ao fin. Esta obra xa veu a comisión, xa falamos dela. Bueno, a impresión que saquei en algún momento foi de unhas risas así un pouco fora de lugar. Entonces, a verdad que eu sí quedei un pouco asombrada cando preguntei se a obra estaba rematada.
porque, sinceramente, persoalmente, eu son asidua do Paseo da Madalena e do Piñeiral. Hai cousas que, bueno, non as entendo, sinceramente. A plantación, sobre todo a replantación, o sea, de verdad, non a entendo moi ben. Pouco máis dá que estas arboriñas que lle regalaron recentemente, que se espicharon e quedaría vivo un 10%. Bueno, vou a recordar unha parte do proxecto, onde fala das árbores, da replantación. Entra dentro do proxecto tala de exemplares enfermos, poda, saneamento e clareo dirixido tanto á preservación da calidade do arborado como garantir a seguridade das usuarias e usuarios. Reforestación con especies autóctonas en orden de reemplazar progresivamente as especies menos resistentes do entorno e a cotación dunar. As árbores serán de 1 ou 2 anos antes do arranque, que non sufra ningunha reducción en copa nin viveiro nin obra, ramificado a partir de 2 metros do chan. A plantación se levará a cabo nos meses excelentes para cada especie, sendo habitual entre novembro e marzo. Neste caso, xa non se poido dar. Inclúese apertura de furado para cepellón, plantación, retirada da envoltura de protección do cepellón, aportación de terra vegetal, formación de alcorque, fertilizado, compactación, primeiros regos e todos os tratamentos necesarios para un perfecto crecimento. Incluso suministro e colocación de proteccións formadas por tutores de madeira adecuadamente clavados no terreo, totalmente arraigado e enraizado, incluindo o mantemento ata a entrega da obra e 1 ano como mínimo despois da plantación, incluindo rego, tratamento fitosanitario, poda, etc. Inclúese tamén a reposición da árbore e retirada dos posibles sobrantes a vertedoiro. A ver, usted está executando unha obra, vostedes, a pregunta en comisión que, home, eu así o entendo, penso, espicharon ali uns paus, malamente, e lle pregunto quen os vai a regar e di, bueno, se fai falta o regaremos nós. Nin idea. Nin idea. Os proxectos e executalos en condicións e mantelos, porque de nada sirve plantar, como fixeron ali na entrada do parking, que, por certo, daquel parking obsoleto de pago que temos aí, espicharon ali uns paus correndo, porque claro, como talaron, non vai a ser que non valeu para nada, cartos tirados, árboles mortos, tiñan a morte anunciada, eran árboles ca morte anunciada ali. E isto non queremos que pase, porque é un proxecto moi bonito, un proxecto de recuperación do Piñeiral, un proxecto con fondos a 100%, e que hai que facelo con sentido, e mirar daqui a mañá, non planto aí, e aí olvidei, non é así. É ben incluído no proxecto. O conto é que ben incluído no proxecto, e xa hai que facer un seguimiento. Por outra parte, tamén detectamos cantidade de desperfectos nas pasarelas. Estamos certificando unha obra que está rematada, pero con defectos. De momento, nada máis. Moitas grazas, Prada. Moitas grazas. Tiña o alcalde moita presa por facer un acto a lo caballero del AliExpress, onde acendido de las luces de Cabañas. Eu non sei que inauguraron, a verdade. Que, por certo, tamén aproveito e xa pregunto, gustaríame aclarar que se aclarase se ese acto foi pagado con fondos do Partido Popular, os seus propios, ou con fondos municipais. E me gustaría que se aclarase porque penso que é de xustiza, non? Porque facer unha inauguración dunha obra cuxa, bueno, contratación depende do pleno, sen contar co pleno, e o paga o Concello, pois sería un pouco feo, por dicilo corto e claro. E se o paga o Partido Popular sería xa, bueno, a repanocha, non? Facer unha inauguración dunha obra que paga un Concello que a faga un partido político. Calquera dos dous casos
é bastante deleznable. Pero, en todo caso, o que xo teremos aquí non é iso, aínda que sí que me gustaría que me respondese a iso, por transparencia. O que traemos aquí é a certificación da obra. E como ben lle dicía na comisión, aquí hai varias cousas que a nos chirrían bastante, non? Si vostedes foron a facer esa acta de recepción, entendo que as persoas que ali fostes e asinastes esta acta, pois comprobaxedes sobre o terreo a execución. E dicía na comisión, non fai falta ser nin un experto, nin director de obra, nin nada, simplemente ser unha veciña, un veciño que camiña habitualmente, que pasea polo Piñeral da Madalena para ver que aquelo pois non está de acorde ao que debería ser unha obra ben rematada. Sorpréndeme ademais que a empresa pois tivera ben instalar unhas pantallas e o día de San Xoán probase as pantallas co seu logotipo. Algunha das pantallas pois lucía o logotipo da empresa. Non sei se hai algún acordo publicitario ou está moi orgullosa de como deixou algunhas cousas. Non sei que gracia lle fai. A mí me sorprende que non sei se vai ser calquera persoa deste concello vai poder anunciarse, porque se é así, pois a mellor bueno, pois poderse facer unha ordenanza de publicidade aí. O que non me parece lógico que unha empresa privada se anuncie nun elemento público. Faralle moita gracia, non encontro chiste, a verdade. Pero, bueno, como dicemos, como tamén apuntaba a concelleira socialista, hai elementos que presentan un acabado claramente mellorable. Pasarelas rotas antes da recepción da data de recepción da obra, algunha polo paso de vehículos por non estar correctamente feita a base, non? sobre a que pasan os vehículos, porque sigue habendo un descontrol no paso de vehículos aí. Bueno, vímolo denunciando tamén moito tempo aí. Non sei que criterio se sigue para autorizar vehículos. Non sei como xestionan iso. Gustaríame tamén sabelo. Pero o caso é que hai pasarelas que xa estaban rotas, pasarelas que se repararon que non quedaron accesibles, e dicía, poñía o exemplo persoal de ir cun carro de bebé, que é complicado nalgúnas das zonas porque vai chocando con todas as tablas, algunhas delas mal colocadas. Non quero pensar unha persoa que teña problemas de mobilidade. Xa non falo de cadeiras de rodas, falo dunha persoa que se poida ir cun bastón, que en algúns sitios pode tropezar facilmente. Anunciamos reparacións de 4 baldosas no que é o paseo e aí permitimos que haxa chanzos nas propias pasarelas. Despois están os soportes das luminarias, non? Que uns soportes de formigón que por estética, por un mínimo de estética, deberían de quedar soterrados, non? Calquera cousa. Eu non permitiría na miña vivenda facer algo así. Entendo que calquera veciño ou veciña que paga por facer unhas obras de acondicionamento e embelecemento dun espazo como o Piñeral tampouco permitiría facer iso, pero vostedes sí. Non? Quedan uns por riba de 30, 40 centímetros por riba do terreo. Hai luminarias rotas. Entón, non sei en que condicións vostedes están recepcionando unha obra. Gustaríame que o explicase. Porque unha cousa é certificar unha obra e outra cousa ben distinta é aceptar unha obra que presenta aspectos mellorables. Xa non me vou meter na parte máis ambiental, porque xa se comentou e tampouco vou aquí a reiterar o debate. E nós o que pretendemos é que o goberno municipal faga a súa labor de control das obras que executa. Porque tiveron a sorte de ter unha obra de gran envergadura no seu concello, de ter dúas, falo desta, máis falo da que falamos antes do Piñeiral, do coworking, perdón, das que poder presumir. Porque sin estas actuacións, o voso legado, digamos, para o concello é asfalto. Asfalto que fai calquera goberno fai asfalto. Tampouco hai que ter moita máis idea o proxecto de concello. Pero dous proxectos importantes que teñen para presumir e ni siquiera son capaces de facelos ben e que queden algo xeitoso. Señor Pérez Sardiña. Ben, temos a obra para certificar do Piñeiral da Madalena como obra rematada, non? Como obra rematada. Preguntámoslle na comisión polo informe da enxeñeira forestal
para saber que dicía ese informe, porque hai unha parte, evidentemente, que o arquitecto recoñece que había que fixar un criterio técnico sobre a masa arbórea, que non estaba suficientemente determinado no proxecto, e no que estaba determinado o proxecto, pois sería necesario a participación dese informe técnico especializado, pero grazas a vostede e a súa gran xestión non podemos acceder a ese informe. Dixémoslle ata o número de expediente, porque tamén aparece no informe do arquitecto que está no correspondente expediente do pleno, pero vostede, pois, unha vez máis, facendo alarde da súa gran xestión e claridade e luminosidade das súas ideas, volve outra vez a non entregar o que se lle pide. Eu andaría ben co cuidado con esas cousas, porque forma parte do proxecto. Ese informe forma parte do proxecto. E, bueno, xa que quere que falemos que mandemos un atento escrito aos fondos europeos, pois mandarémoslo. Explicaremos, porque nós firmamos un DAFI, evidentemente, que ese informe está ou non está, porque a mí non se me dixo se incorporara ou non, en ningún momento. Incluíuse. Na comisión non estaba. Se ve que está. Por fin está. Bueno, pois xa me dirán onde, porque no medio de tanta carpeta e subcarpeta, eu son incapaz de atopalo dunha maneira que teño que ir documento a documento. E son moitos documentos e non se dá. Non o vin. Na comisión non estaba, porque non o vin. E agora se está, pois tamén nos gustaría poder estudalo con tempo, evidentemente. Se non imos votar en contra, Se eu non me vou poñer agora aquí a buscar nin onde está, nin onde deixes estar, porque xa estou cansado de ver que as cousas son inaccesibles, por moito que se queira. Pedino expresamente, póidoseme enviar ou remitir ou como fose. Se o arquitecto di que estaba no expediente 1515, pois ali debería de estar. Por que non abriron o expediente 1515, que era o que comentei na comisión? Pois, bueno, se incluíron despois, agradezo o traballo, evidentemente, lamento non poder atopalo nin volver outra vez a bucear neste mare magnum de información que moita e que dificulta, evidentemente, pois, o exercicio do cargo. Eu sinto moito que sexa así, que os medios electrónicos ás veces pois, non sexan tan doados de utilizar como nos gustaría. Esa é a miña opinión. E sen ver o informe, pois que non poden velo, porque non o atopei, sinceramente. Imposibilidade miña, limitación da plataforma, o que queiran. Eu pedino expresamente, eu vou votar en contra, teño claro. En calquera caso, é dicir, dende o noso punto de vista, este proxecto de mellora ambiental xa recibiu no seu momento a nosa abstención porque non estábamos de acordo con as actuacións que se querían realizar aí. Gustaríanos saber cales son a situación en canto a ese informe, porque algunhas das cuestións ou consideracións que expuxo a concelleira do Grupo Socialista pois deberían de estar incluídos nese informe. Non o sabemos. Entón, pois, con iso, dada a situación, pois non podemos votar. Moitas grazas. Bueno, dixo vostede que iba a votar en contra. Quero lembrar, se non me falla a memoria, que xa votou en contra tamén no seu momento da licitación, se non lembro mal. Fai cousa dun ano. O cal, siga a súa política de votar en contra, do non polo non e do non para todo. O informe está aí, no expediente, co cal, bueno, non fai falta que rectifique como comenzou o seu turno de palabra, pero xa yo rectifico eu porque o informe efectivamente está aí. E dígolle máis, cando se convoca un pleno, vostede saberá que os expedientes quedan bloqueados, incluso o señor Rodríguez e o señor Valero poden saber, quedan bloqueados porque o expediente non pode modificarse en absoluto dende o momento no que se convoca un pleno. Polo tanto, tamén estaba aí, porque os expedientes non os podemos nin engadir nin sacar documentación. Co cal, pois, lle prego que polo menos pois, que o mire. Seguindo o turno, é certo que hai dúas luminarias que están mal,
Así como das pasarelas. Da pasarela coido que se vostede estaba facendo mención a unha pasarela que pasan por riba os vehículos, onte acabou sendo reparada xa, o cal, pois ese punto xa estaría solventado, e o das luminarias temos dous, unha delas impactou por un camión de reparto, temos os datos tanto do condutor como do seguro e do camión, e procederá, polo tanto, a dar conta do mesmo para o seu arranxo. Pero foi un impacto dun camión. E outra estaba, pois, efectivamente mal posta, e usando a garantía propia da obra, pois será arranxada nos vindeiros días. En canto ás pantallas co logo, a ver, facíame gracia porque evidentemente non hai ningunha oportunidade de publicitarse aí para nadie, nin era ese o obxecto, nin moito menos. A pantalla, unha delas, porque non as tres, que vostede tamén non o di todo, unha das pantallas, esa noite, pois, estaba realizando unha actualización do sistema operativo. Vamos decir que comenzaron a facelo pola primeira, seguiron pola do medio, e acabaron pois nesta que estaría máis hacia o final. E no tanto que se realizaba a carga do sistema operativo, a actualización, estos axustes que tiñan que facer a distancia, pon pois o que sería o logo da empresa que é a propietaria non, o fabricante da pantalla, e dito fabricante da pantalla, pois incorporou o instalador da pantalla. Bueno, parece ser que sempre é así. Evidentemente, eses dous logos só aparecen no momento de acendido da pantalla durante pois os 5 ou 6 segundos que a pantalla pois carga, imos dicir, o sistema operativo e empeza a poñer en ciclo pois as publicacións que teña programadas. Polo tanto, non hai, e vostede o sabe, porque poderá haber ido por aí moitos días, ningún logo de ningunha empresa publicitándose aí. Sería por facer un exemplo para que nos entendamos, cando vostede encende o ordenador, e no ordenador os primeiros segundos na pantalla pois aparece o logo do sistema operativo. Bueno, pois sería exactamente eso. Unha vez desaparece o sistema operativo, pois xa vostede empeza a funcionar cos programas ou as aplicacións que vostede queira. Neste caso sería exactamente o mesmo, e ademais, evidentemente, o fabricante pois leva esa precarga do sistema operativo, non é modificable. Eso ven así a pantalla de fábrica e non é unha cuestión nin que a empresa adxudicataria das obras, nin nós, nin ninguén lle meterá man para facerlle allí ningún axuste. En tanto ao evento, está bastante fácil. É que nin sequera se publicitou dende as redes sociais, neste caso do Partido Popular, nin nomeadamente de ningún partido. Fun eu que dixen pois, que tal día iba a ter lugar ese acendido das luces e quen quixera o compartía o momento connosco. Nin mencionando a ningún partido, nin mencionando a ningún goberno, nin mencionando a ninguén. E, de feito, veu a xente que quiso e a xente que estaba ali ben poderá saber que eu en todo momento falei do Concello de Cabanas. Sempre do Concello de Cabanas. Non falei dun goberno, non falei do goberno seguinte, non falei dos traballadores, non falei dos concelleiros, falei do Concello. E o Concello de Cabanas, ata onde eu sei, aquí somos todos, porque esta obra licitamos todos aquí. E o anuncio o fixen dende o meu perfil co gallo de que calquera persoa que quixera venir, viñera. E, evidentemente, non ten ningún custo nin para o Concello, ni partido, ni nada. Vaya por delante. É unha cuestión que eu quixen anunciar para compartir o momento, sen máis. Non hai máis voltas que darlle nese sentido. Señora Rodríguez, polo final, verá, comezando polo máis sinxelo, efectivamente, cando no parking se plantaron árbores, algúns non duraron moito, pero tamén é certo que vostede va hoxe ali e ve que hai algún que está plantado e que vai pa diante. Polo tanto, non é nin que todos morreran, nin que todos irán adiante. O mesmo pasa en calquera plantación, e o sabemos. Unha persoa soe plantar 10 unidades de árbores, normalmente, casi diría que de forma frecuente, os 10 non saen adiante. Sempre hai algunha cousa, por unhas ou por outras, que algunha especie, algunha unidade non o fai, non consigue seguir, e outro pois enraíza e sigue para adiante. Neste caso, no aparcadoiro, se vostede vai ali, verá que hai algunha unidade que sí que saiu adiante, e verá que había algunha outra, pois que non.
En todo caso, os que saíron adiante, ben están ali, crecendo e saindo adiante. Vale. Continuando cos plantados, efectivamente, as unidades plantadas ao longo do Piñeiral, eu coido que nos últimos días dende a Comisión do Venres pois foi a ver que efectivamente por ali estaban, xa levan semanas e semanas e semanas, porque non foron plantadas na última semana de xuño, ni moito menos. Ademais, é unha extensión grande porque abarca todo o Piñeiral, hai unidades extensas por todo o Piñeiral, e a empresa efectivamente se fai cargo de actuar no mantemento das árboles ata a súa recepción da obra. Tamén saberá vostede que, e cito textualmente, a actividade subvencionable do proxecto non pode estenderse máis alá do 30 de xuño. Por lo tanto, ninguén vai a facer traballos cando acaba o período de facer a obra. A actividade subvencionable ten que estar finalizada o 30 de xuño. Iso é o que dicía os fondos europeos. Na súa plantación, que xa lle digo que non foi a última semana de xuño, ni moito menos, sino que ven descendo tempo atrás, porque levan plantados e plantados por aí adiante, xa levan facendo ese mantemento que vostede di, de mantelos, coidalos e demais. Pero que ainda encima, posteriormente, tamén temos a garantía. Co cal, se pasado un tempo, hai algunha especie que xa se lle viu dende o primeiro momento que non saiu adiante ou que non está nas boas condicións, pódese executar a garantía, neste caso con un informe que sería do director de obra, e indicar pois, que esa especie hai que repoñela ou plantar unha análoga nun lugar preto para sustituíla. Para eso temos a garantía da obra que comeza precisamente agora, esténdese polos seguintes meses. Usaremos a garantía, pero é que nos pasados meses, ata o 30 de xuño, a empresa xa estivo precisamente realizando todas esas actuacións de cuidado dos árboles. Agora ben, os fondos europeos indican que é ata o 30 de xuño, máis alá adiante, a obra ten que estar terminada. Creo que non había nada máis. Segunda quenda. Adiante, por favor. Sí, moitas grazas. Subvencionable ata o 30 de xuño, pero se unha empresa opta a un contrato, a unha obra, lerá o proxecto. E se o proxecto especificamente di que ten que levar o mantemento durante un ano, ainda que a empresa xa o cobrou, ese traballo xa o cobrou. Non é dicir que lle vayan pagar despois do 30 de xuño o mantemento, xa o ten cobrado. E está listo. E se ven no proxecto, habrá que facerlle caso ao proxecto. Se non, neste concello pasa, si, a veces hai proxectos, hai memorias que se fan, pero logo se fai o que dá a gana. Cada un fai o que dá a gana o que lle máis interesa. Entendo que será así, que terán que facer o mantemento durante un ano. En relación ás árbores do aparcamento, sí, a verdad que sí que hai algunha. E as que hai son os brotes dos cepos que teñen sin arrancar. Aí sí, esas sí, son resistentes. Esas son resistentes. Bueno, e tamén queríamos outra cousa que non vemos que está realmente ben executada, é a megafonía, o servicio de megafonía. O sea, funciona un día sí, 3 non. Ben, quero decir, ben. Sonido ben, o sea, vemos que eso non está axustado tampouco. Bueno, pouco máis que decir. Bueno, nada máis. Señor Varela e señor Pérez Sardiña. Ben. Ben, entón rebuscamos o informe, efectivamente atopámoslo no final de todo. É complicado chegar aí. Entendemos que foi incorporado para o pleno pola nosa petición. Vale. O que está facendo neste informe, fundamentalmente, é xustificar a conversión do espazo nun espazo de recreo e de esparexamento, non? Para da zona do Piñeiral, con presenza frecuente de usuarios, evidentemente,
E di o de sempre, di que a elevedade e gran porte incrementa a probabilidade de rotura de ramas, vuelco, fallo estructural e que a partir de 30 anos os pinos que están pasados de turno e hai que cortar progresivamente. Iso é o que debe o informe, non? Iso é o que conclúe. Bien. Como sempre, bueno, di que as sobreiras que están en mellores condicións, tamén un pouco polo entorno, evidentemente, pero en ningún caso en todo o informe se fai unha mención ambiental. En ningún caso. Hai un informe claro da Xunta que detecta claro, evidentemente, as fotos que saca, pois sí, agora por fin vemos fotos de tal, por caída, na zona máis rareada, era o esperable neste informe, evidentemente. Sí. Onde máis rarearon, efectivamente, foi onde máis caeron. Non é que caian só os pinos, senón que acaban arrastrados tamén o Quercus-Subir e todo o demais. Non fala en absoluto da replantación, cousa que nos sorprende, porque pois un enxeñeiro forestal sí que tería moito que dicir en relación a isto, a plantación, non a corta, pero céntrase fundamentalmente na corta. Sorpréndenos. Sorpréndenos que vaya nesta dirección e reafírmanos, evidentemente, na nosa posición política. Que creo que quero lle recordar que cando se inicialmente se aprobou a licitación, nos abstivémonos. Xa non se acorda. Mala memoria. Pero despois, evidentemente, cando se fixo a adxudicación, aí sí que votamos en contra. Por lo tanto, a nosa posición non foi sempre flexible. Pero vendo xa este tipo de informe, e por onde vai, e a falta dun informe ambiental, claramente votamos en contra. Parecíanos ben na actuación a conservación da parte dunar, que foi polo que nos abstivemos no seu momento, e o único que vimos foi, pois, nada. É dicir, sí, saliu unha corda que está aberta precisamente á parte dunar. Hai unha boqueira que entra directamente na parte dunar. Vamos, con arrampe con todo. Pensamos, bueno, a ver, se era para protexer a parte dunar, acordoala e evitar que se desfaga máis, pois parecíanos, bueno, pois ata boa cousa, non? É dicir, outro, pois habría que miralo con máis tempo e en calquera caso, bueno, que a renovación do Piñeiral e todo o que haxa que facer aí require moito máis cuidado. O informe técnico, evidentemente, o que acredita é que todo o que fixeron aí é estético. Gastar os cartos sen cortar todo polo pé e tiralos. É bastante sinxelo de entender. O informe da enxeñeira forestal dilles claramente que calquera árbore de maior de 30 anos que é susceptible de caer. Aí gastaron cartos nunhas pasarelas, gastaron cartos nunhas luces, gastaron na urbanización, porque iso é urbanización realmente, nunha zona que en principio polas normas subsidiarias está prohibido urbanizar. Pois resulta que gastaron moitos cartos aí tendo o risco dos pinos. Entón, ou son valentes ou non o son. A medias non poden quedar. Non entendemos esa posición intermedia con un informe así, en riba da mesa. Claro, se vostedes o que queren é esparexemento e recreo, evidentemente algo ten que sobrar aí, ou sobran as persoas ou sobran os pinos. As dúas cousas non son compatibles totalmente. Iso xa sabíamos nós, desde o principio. Polo iso, a nosa posición política é diferente a dos demais. É fácil de entender, non teño que explicar moito máis. E fago isto, é dicir, nun tempo récord, porque tampouco é que me faga falta moito máis tempo a vista de que, bueno, o que fai a enxeñeira forestal
Aplica unha mínima afección, conservación da función protectora do piñeiral, estabilidade do sistema lunar, mantemento da sombra e valor paisaxístico, sustitución progresiva por especies adaptadas, control de supervivencia das plantacións e seguimento técnico periódico. Ben, incluso as plantacións de 2025 acaba dicindo que carecen de criterio técnico. Xa non sabemos que dicir de vostede. Acaba de presumir de que se saíron ben, e o propio informe que acabamos de ver, parece ser que careceron de criterio técnico as súas plantacións de 2025. As de 2000, as desta obra, evidentemente, non é que carecen de criterio técnico, é que plantaros no verán, como ben dixo a compañera do Partido Socialista, pois é perder os cartos tamén. Sí, é perder os cartos unha vez máis. Como tamén se perderon coa replantación de costas en 2010, exactamente o mesmo. Pensaron que había que cortar todo, despois viñeron os temporais, veu todo, e desfíxolles plantaron bastantes árbores, é dicir, unha boa cantidade, casi 700 árbores. Miren das 700 árbores as que hai aí, non quedan, non quedan ningún, o 10%, 15% aproximadamente, do que plantaron. Ou seña, e non resolven o problema estrutural. Entón, o informe da enxeñera forestal, pois, deberíase ter traído a pleno tamén, para a súa valoración. Non se trouxo, e agora simplemente se nos trae a aprobación da certificación final de obra. E con isto que vemos aquí, pois, evidentemente, non imos votar a favor, nada máis. Moitas grazas. Mira, non acabo de entender por que vostede quere que o informe técnico sexa traído a pleno. Paso a valoración. O informe técnico é o informe técnico. Di o que di somos nosotros técnicos. Non, pois, amén, acabouse. Podemos opinar políticamente se queremos plantar máis, se queremos humanizar o piñeiral, se queremos poñerlle luces, non luces, podemos, sobre eso sí decidimos, pero sobre os criterios técnicos non temos nada que decidir. O criterio técnico, eso non é nin opinable, nin debatible, e, polo tanto, no pleno carece de sentido. Vostede xa comezaba na súa intervención indicando que o informe non fala de plantación e que, polo tanto, non lle gustaba o informe. Volvo a facer fincapé no que estaba dicindo. O informe é o informe, non é que nos guste máis ou que nos guste menos, é que é así. En este caso, ademais, este informe que viña un pouco a concretar un pouco as actuacións que había que facer no proxecto da mellora ambiental e digital do Piñeiral, ben precedido de outro informe feito na legislatura anterior polo anterior goberno, que ademais viña tamén bastante neste senso, indicando un pouco o que estaba vostede a indicar das polas, dos árbores de 30 anos, das raíces e demais. Co cal xa son dous informes distintos dicindo cousas, vamos decir, que coinciden na maior parte, non? E que tamén reflexan a importancia, neste caso, do Quercus uber como plantación a ter en conta de árbore, de especie, para reforzar o lugar. Teño mala memoria, como vostede dixo, excepto que se abstivo nunha e logo votou en contra noutra, pero tamén quero recordar que vostede nun tempo dixo que calquer informe que non contemplara os pinos como especie a poñer ali, sendo neste caso os informes de Quercus uber, pois que xa automáticamente que o informe estaba mal. Iso dixo vostede aquí fai, creo que 2 anos, se non lembro mal, unha cousa parecida. E resulta que os técnicos son os técnicos, e son os que saben. Os técnicos o que aconsellan é usar a especie Quercus uber e complementala, evidentemente, con pinos, porque ao final é un piñeiral, somos conscientes deso. Pero o Quercus uber é unha especie que lle dá moita aporte, moito aguante, moita masa arbórea ao conxunto. Eso o di os informes. Pero, se a vostede non lle gustan, é o que hai. Compreendemos que vai a votar en contra. En todo caso, nós non consideramos que todo o que se fixera fora tirar o diñeiro, ni moito menos. Vostede dicía que como non se cortaran as árbores, todas as pasarelas e luces era tirar o diñeiro porque lle vai caer a árbore encima. Tampouco é así. Ademais, as pasarelas e as luces viñan no proxecto co cal había que executalas, non íamos deixar eses cartos sen executar e sen facer. E, polo outro lado, das distintas plantacións que se foron facendo,
foron saindo árbores adiante. Mencionaba a señora Rodríguez os cepos dos anteriores, pero ao lado dos cepos hai algunha especie nova de todo, que se ve que ten uns 40-50 centímetros de alto e que está ali illada sin ningún cepo. Pode ir a velo pronto porque ali están máis os cepos. Eu o dos cepos lle compro que efectivamente os cepos están volvendo a sair, pero ao lado dos cepos están os outros. E na plantación de 2010 e similares, é certo que moitos árbores se perden polo camiño, pero tamén é certo que acaban saindo uns cantos pa diante. Os que saen pa diante van sumando o conxunto. E todo suma para acabar sumando máis e máis árbores e evitar a súa desaparición. Lóxicamente, o entorno tampouco é o máis propicio, toda vez que estamos nun chan de area, que estamos nun chan con bastante afectación de salitre e que estamos moi expostos ás meteoroloxías que veñen, pois neste caso, ventos do oeste e similares. Pero iso non significa que non vayan saindo pa diante, que é o importante, que ao final vaise sumando e van conseguindo. Teño que lle dicirlle, señora Rodríguez, que con respecto á megafonía, estivo funcionando cando a puxeron e logo, lle pregunto porque houve unha torreta que non funcionaba. Esa torreta que non funcionaba estiveron a semana pasada o venres arranxándoa. Non sei se a observación puido ser de posteriori ou de despois, ou de anterior, porque o venres indicaron, bueno, incluso fixeron un vídeo intentando pois amosar o funcionamento arranxado das 4, nos lo mandaron evidentemente porque xa tiñamos dado parte do aviso. O pregunto porque senón os teríamos que avisar de novo, en todo caso, senón vale, pois neste caso estaría. De acordo, procedemos polo tanto á votación da proposta relativa á aprobación da certificación. Xa pasamos a segunda quenda. Adiante. Fixo mención a unhas declaracións que fixen eu con anterioridade aquí, quero lle recordar a súa mala memoria, porque xa vostede na súa propia intervención dixo que dixo unha cousa parecida. Bueno, o que dixo vostede non ten nada que ver co que dixen eu. Iso para empezar. Ni siquiera unha cousa parecida. Entón, simplemente quero yo recordar. Non utilice as miñas palabras nin terxiverse as miñas palabras, porque está grabado, Está claro como está dito. Eu non dixen o que está dicindo vostede en ningún caso. Agora, vostede, si o que está facendo é modificar o proxecto, e xa non só decir que árbores enfermas, porque árbores enfermas, bueno, unha cousa que sí que boa deste informe é que non detecta ningún árbore enferma. Non declara ningún árbore enferma. O único que declara é que hai que cortar todas as árbores que están pasadas de turno. Sabe vostede esa expresión de onde procede? Do aproveitamento forestal. Do aproveitamento forestal. É, evidentemente, unha técnica forestal que está facendo ese informe. Entendo e respeto ao criterio técnico, sempre. Pero está falando dunha corta como se fose pois, nun monte daqui dun veciño, igual. E aí non estamos falando dunha corta dun monte dun veciño, estamos falando do complexo Pinar Praia. Por iso lle insistín a necesidade de informes ambientais, que carece todo o expediente deles. Se entende o que lle dixen, non terxiverse as miñas palabras. Nada máis. Non, por eso lle aclarei que falaba de memoria. En todo caso, revisarei o que vostede dixo pois no pleno que foi, creo lembrar que por estas datas fai 2 anos. E tamén recordarei, porque fixe vostede como vai a película, no seu momento cortábanse ou talábanse algúns árbores con algún informe técnico de algunha persoa que traballa no Concello de Cabanas. Posteriormente, parece ser que quen eran os servicios de urbanismo do Concello de Cabanas para facer ningún informe de árbores. E solicitouse que fora algún enxeñeiro ou enxeñeira forestal quen realizara o asunto. Vostede mesmo fixo mención nun pleno tamén a que sonáballe que había un rexistro de entrada pois deste gremio, por así determinalo, indicando pois que eran os pertinentes para facer este tipo de informes. Agora que temos un informe forestal como se dixo no seu día, porque os servicios de urbanismo non eran os apropiados para indicar as árbores cando se tiñan que cortar e demais, agora é necesario un informe ambiental. Estou facendo a secuencia de feitos de todo o que tal. O informe forestal está.
feito pola persoa, que tal? Xa tivo o seu turno de alusións. Estou indicando a secuencia de feitos. No seu momento houve queixas porque os informes eran feitos de urbanismo. Despois fáense por un enxeñeiro forestal. E agora que temos enxeñeiro forestal ten que ser un informe ambiental. Ao final non damos acabado nunca. Segunda quenda de alusións, excepcionalmente. Sexa breve. Totalmente breve. Eu que pregunte por un escrito do Colexio de Enxeñeiros Forestais, estou criticando algo aquí. Estou pedindo información. Vostede está confundindo absolutamente todo. Eu non teño máis nada que decir do que está vostede dicindo porque xa terxiversou as miñas palabras na anterior cuestión e volve a facelo nesta. Exactamente igual. O sea, pedir información e cuestionar. Pero vostede en que mundo vive? Eu non comparto as súas palabras de ningunha das maneiras. De ningunha. E votamos en conciencia e explicando por qué. As nosas motivacións non teñen nada que ver co que está dicindo vostede. Nada máis. Moitas grazas. Ben, procedemos, polo tanto, á votación da certificación final da obra denominada Mellora Ambiental e Digital do Piñeral da Madalena e do seu entorno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, visto o punto, procedemos, polo tanto, ao derradeiro punto da orde do día deste pleno, a participación do Concello de Cabanas na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, xa sabedes, o Plan Único de Concellos, o POS adicional 2/2026. Informa a secretaria. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en sesión extraordinaria celebrada o 10 de xullo de 2026, no punto da orde do día relativo á participación do Concello de Cabanas na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS Plus Adicional 2/2026, por unanimidade dos asistentes, 7 votos, adoptou o dictame que a continuación se transcribe. A Deputación Provincial da Coruña aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus Adicional 2/2026, correspondendo ao Concello de Cabanas unha asignación de 412.482,60 euros, quedando pendentes de asignar, tras a confirmación do investimento incluído no plan complementario, a cantidade de 222.492,26 euros. É polo que, segundo a circular elaborada pola Deputación Provincial, na que se require acordo plenario para a solicitude da segunda fase do dito plan, propoño ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus Adicional 2/2026 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos exetos que se indican a continuación. Achega provincial aplicado ao financiamento de gastos correntes devengados no 2026, distintos dos solicitados, de ser o caso no POS Plus 2026 base ou no POS Plus Adicional 3/2026, 222.492,26. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos incluídos neste plan se houbera, procedentes dos propios recursos presupostarios ordinarios do Concello ou de ingresos procedentes de operacións de crédito con entidades financeiras. Solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada a coacción de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Autorizas a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e de Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, moitas grazas. Tamén, novamente, segundo o tratado na comisión, neste caso, pois, para a chega do POS máis 2026, o extraordinario, xa no pasado febreiro acordouse aquí pois a realización dun proxecto que solicitábase como complementario neste plan de obras e servizos que era precisamente a mellora viaria de Chamoso ata o seu encontro ali coas Modias, neste vial que vai ata Chamoso e continúa, unha obra ou un proxecto bastante longo, evidentemente, este era o remanente o que sobra, e agora, polo tanto, pois a súa aportación, toda vez que o que é a execución ou a consecución do proxecto de As Modias Chamoso xa foi ratificado por decreto en xuño, por decreto, segundo solicitaba a Deputación da Coruña, e agora pois quedaba simplemente isto.
Sen máis, non ten moito máis o punto que na de intervención, señora Rodríguez. Sí, moitas grazas. Bueno, dende o Grupo Socialista imos a estar a favor. Isto é o plan de obras e servizos da Diputación que lle inxecta diñeiro aos concellos de maneira obxectiva e cartos que son necesarios, pois, sobre todo para os concellos pequenos que se viven moitas veces de subvencións e de cartos da Diputación. Bueno, as obras pois hai que facelas, claro que sí, nunca estaremos do avance en obras. Ora que, bueno, tamén sería interesante moitas veces, aparte do asfaltado, ir máis alá e facer obras subterráneas tamén das que non se ven, pero que tamén son necesarias. Bueno, no Grupo Socialista imos a estar a favor. Moitas gracias, señor Varela. Sí, moitas grazas. Nós tamén, por nosa parte, pois tamén vamos a votar a favor destas actuacións que consideramos necesarias. Coincidimos tamén con esa análise de que, máis alá de asfaltados, pois tamén é necesario ir máis alá e plantexarse dar solucións a problemas de saneamento e abastecemento que hai no noso concello e que o POS é unha gran oportunidade para facelo. Entendemos que como non se ven, como van soterradas, non lucen, non dan para a foto, máis alá de se o alcalde se pode meter nunha arqueta como xa fixo no depósito de Vilar do Colo, pero máis alá diso, pois pouco máis non dan máis de sí. Bueno, entendemos que de cara ao futuro pois deberíamos de plantexarnos dar solucións a problemas estruturais máis alá do asfaltado. Grazas. Señor Pésar, Sí. adiante. Bueno, pola nosa banda, pois tamén xa votamos favorablemente na comisión, entendemos que son obras necesarias. Votamos, como xa comentamos tamén, en múltiples plenos, a necesidade de elaborar plans de saneamento e abastecemento que son inexistentes actualmente. En calquera caso, a situación dos camiños municipais en moitos puntos son deficientes. Recentes reparacións que se realizaron en distintos puntos son claramente insuficientes. Volven outra vez a repetirse os problemas de que había a comezos de ano, pois seguen agora igual ou máis ou incrementadas polos baches que había, máis outros novos. Entón, bueno, pois o estado da rede viaria municipal arrastra unha falta de investimentos importante dende fai bastantes anos. Ese déficit de investimento en mantemento, pois, ao final obriga a facer obras que deberían de estar xa feitas fai moito tempo e provocan que tamén os camiños pois, non esteñan nas debidas condicións de rodadura, que é un problema, porque venden as reclamacións e despois hai que pagalas. Nada máis. Moitas grazas. Sí, lóxicamente, téntase ter todos os camiños, pero todos a vez non é posible, polo tanto, lévase tamén destinado, pois eu penso que nos últimos 3 anos, un importe moi elevado, por non decir prácticamente a gran maioría de todo ao arranxo dos camiños e así a dar continuidade a tamén os traballos de mellora que ao final desenvolven a totalidade do camiño. En resposta a tanto as obras subterráneas, coincido neste caso co señor Rodríguez e o señor Varela en que as obras subterráneas son importantes, non é solamente unha cuestión do asfaltado, pero me gustaría remarcar que precisamente eso tamén se está facendo xa. É dicir, son innumerables porque a hemeroteca, a páxina web ou as redes sociales me remito a cantidad de obras que estamos facendo con tubos soterrados en previsión de servicios ou de novos servicios. Non hai máis que poñer na páxina web facer unha búsqueda e van a dar distintas obras que levan incorporado, neste caso, un prisma, que son pois, o conxunto este de tubos vermellos que van soterrados por abaixo. Pero dígolle máis, houve unha ampliación de abastecemento de agua en Barreiro Val, houve unha ampliación de saneamento aquí no camiño indo para a Escola Laica, e todo isto foi feito nos últimos 2 anos. Houve tamén outra ampliación de saneamento e, polo tanto, estánse a facer ampliacións de servicios públicos básicos. Non é que solamente se estea a facer o aglomerado. E dígolle máis, ademais, aquí no Barreiro a ampliación de saneamento foi feita con carbón pos, se non lembro mal, do ano pasado, co cal o goberno non está solamente a facer a política de asfalto, senón que tamén está soterrando por debaixo servicios públicos básicos como os exemplos que acabo de decir. Segunda quenda, que me imagino que, se non, procedemos xa a votación.
Procedemos entón á votación. Vale. Votos a favor da participación do Concello de Cabanas na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación pós-más adicional 2/2026. Por unanimidade, pois queda aprobado o punto, e sendo o derradeiro pois deste punto, pois finaliza a sesión. Moitas grazas a todos pola asistencia.